Logo dun verán sen sobresaltos, Sanxenxo vive hoxe o seu primeiro día de restricións motivado polo avance da pandemia na localidade. O último dato oficial fala de 33 casos activos no concello, e un menos ca onte cando Sanidade anunciaba as novas limitacións pro municipio. O alcalde sanxenxino recoñece estar preocupado. Pois a verdade é que me preocupa non de ver detido, pois digamos, un éxito razonable, digamos, durante os meses de verão, o mes de xullo e o mes de agosto. Pois que agora nos pase isto, pois é un pouco preocupante. Eu o que pido é, oye, pois a ciudadanía que seamos todos un poquinho máis responsables para baixar a curva e canto antes acabar con esta pandemia. Telmo Martín cree que o incremento dos casos débese a unha certa relaxación por parte dos veciños. Pide que non se baixe a garda. Mais ben motivado, ao mellor, por algunhas reunións familiares que baixamos un pouco a garda despois de pasar o brao, ao mellor traballadores que deixaron de traballar e se reuniron con familiares ao mellor de outras zonas, pois eu non teño dato exacto de por qué. Sí, o que teño que dicir é que hasta principios de setembro prácticamente non había aquí casos ningún. O igual do que se viña aplicando en Vilanova e Vilagarcía, restriccións pasan por limitar as reunións en espazos públicos e privados ao máximo de 10 persoas e controlar a capacidade dos establecementos. O alcalde non descarta incluso volver pechar os parques e o skatepark nos vindeiros días. Pois pode ser o tema, por exemplo, dos parques, o tema do skatepark, o tema, pois eso, as casas de cultura, por exemplo, pois a mellor non hai que facer certas reunións, que a mellor se viñan facendo así un pouco como laia e tal, pero a mellor hai que cortar eso, hai que ser a mellor nas próximas semanas un pouquiño moito máis, digamos, estritos co cumprimento de todas estas normas, non? Preguntado polo impacto na economía local, o Popular confía en que estas medidas non afecten a hostalería nin ao comercio, tendo en conta a época do ano na que estamos, unha opinión que comparte o presidente do Centro Comercial Urbano Entre Tendas. Pienso que después de haber pasado el verano, que era cuando más afluencia de gente de fuera, turistas y gente que nos visitaba, no es que afecte en demasía en estos momentos, ya que los comercios van a poder estar abiertos con un aforo del 50%. Entonces, como tampoco hay tanta gente que nos visite, ya es lo que comentaba antes, es una época más compleja también para el comercio, yo creo que no les debería influir. Dende o colectivo de comerciantes poñen en valor as medidas implementadas nos locais comerciais cun estrito cumprimento do protocolo de seguridade.